Así que esta illa é Drenling. Sei que hai moitos monstros aflixidos nesa illa. Lámina de metal dourado. A maldición do baleiro Bagui crea un punto de vacuidade no aire que ha destruído o inimigo. Ah, que sorte temos. E unha muller estará botando unha morea de maquillaxe. Ah, ese debe ser o rapaz. Non nos podes quitar a lámina. Deica logo, rapaz. Por desgracia, nós temos que traballar despois de que fosen os outros. Nos agradecemos o que deixan as persoas despois de fuxir. Ben, pódelo chamar así. Ben, só quero saber se ti te vas unir a nós ou non. Pareces prometedor, pero non estou completamente seguro da túa valentía. Es un pupilo do herói Iván. É certo iso? Creo que es igual que nós, meu herói sen coraxe. Un home que abandona os seus compañeiros. Non creo que puidese ser pupilo de Iván. Vouche amosar o que lles está pasando aos teus compañeiros nesta bola de cristal. Non poden oír a túa voz aínda que lle berres a bola de cristal. Un heroe é un home que ten coraxe. E a coraxe auténtica non calcula os custos. Non é coraxe verdadeira cando se amosa e se agacha segundo a forza que teña o inimigo. Estas palabras que escoitas non son miñas. Cando era novo quería ser un bo mago e prepareime, pero foi en van. Cada vez que atopaba un monstro máis forte que a min, non podía resistir. E aínda que tentaba empregar toda a miña enerxía, acababan vencéndome, tiña que fuxir. Decote abandonaba os meus compañeiros cando chegaba un monstro máis forte. E fuxía sempre co rabo entre as pernas. O mesmo que fas ti agora. Ti telo aspecto que tiña eu, non te podo deixar. Vin metelo fociño onde non había nada que facer. Non tiña ranxo ningún, rapaz. Sabes, o sacerdote Zubolón dixo que todos os homes temos o noso papel. E hai que representalo o mellor posible. Hai homes que se converten en heróis e outros como nós que fan cousas noxentas. Pero non é certo. Os nosos papéis non son fixos ao comezo. Eu sinto remorso a miúdo ao pensar que se tivese máis coraxe, daquela podía ser unha clase d'home diferente. A clase d'home na que un se converte decídese segundo o que escolla dun día a outro baixo cada circunstancia. Agora vai. Podes chegar a tempo. Mentres che quede un pouco de coraxe no corazón. Sí, penso que é moi diferente a todos nós. Ben, rapaces, que esperades? Imos traballar todos. Esta vez non vimos por monstros. Ata que topemos esa cousa non nos debemos matar, a non ser que sexa necesario. Rapaz, es desa illa, pero non é esa a illa dos monstros. Estamos patrullando por aquí para poder defender os teus amigos de toda a xente mala que anda pola aí. E desta especie non había outros máis bonitos. Ben feito, rapaz. Heite recompensar con isto. Agora saiamos daqui, rápido! É un animal moi extraño chamado lámina de metal dourado. Non podo ir ao banquete levando unha túnica tan fea. Esta é bonita. E esta tamén é bonita. E esta tamén. É mellor que tire a espada, rapaz, se non queres que lle faga dano a lámina. Cada home ten que facer o seu papel, así que non te tes que esforzar tanto. Non o podes vencer se o atacas agora, non si? Esa cousa, sí, o último supervivente da súa especie na Terra. Oh, un sacerdote con cara de demo, pensei que morreran todos. Cala, bello tolo! Vou chamosar algo especial antes de marchar. E ora! Ao chamarnos guerreiros, venérannos cada vez que lles damos aos monstros, que agora están indefensos xa que o demo desapareceu. E podemos conseguir algo extra como isto. É unha vida moi doada. Sí, Alteza, os demos que sobreviviron atacáronnos con furia un atrás do outro sen parar, pero nós unímonos de seguida e puidémolos afastar nun instante. Durante a terrible loita, atopamos un animal moi raro e extraño e trouxémolo vivo por aquí.
para regalarcho, Alteza Lobos. É unha verdadeira xema vivente. Se pode ser, quero a coroa de campeón que din que só lla conceden os valentes. Monstros noxentos, vou acabar con todos! É unha pena, rapaz. Eu non teño debilidades. É mellor que me dea a lámina de metal dourado e que me pidas perdón tirándote no chan. Se o faz, perdóoche a vida. Queres dicir entón que prefires morrer? Alteza, non é necesario sentir compaixón por este rayante. Xa estás preparado, rapaz? Morre! Adeus, rapaz monstro! Cría que habíamos poder atopar algo vos se seguisemos a Fly, pero xa ves, que decepción máis grande. Non, eu... Que está facendo? Non está mercando demasiada, señorita. Non, ningunha, señorita. Ti é o guerreiro Fly? Ei, ti, pódelo facer realmente. Se te perdes polo camiño, habemos te deixar atrás. Pero seguro que non nos vai pasar nada. Oh, santo Ceo. Non é tan malo como pensaba pequeno. Ei, ti, tes outros talentos? Por exemplo, sabes empregar a magia? Ah, non sabes? Non o podo crer. É increíble. Vouche dar isto. É mellor que teñas unha boa arma xa que non sabes empregar a magia. É un coltelo cunha longa historia. É apreciado no noso reino. Pero por algún motivo Temjim non quere que o leve. E ti non te preocupes pola magia. Non vas poder ser nunca un mago. Así que esquece e practica sempre a esgrima, de acordo? A miña magia rebotou. Gracias, Fly. Ti salvachesme a vida. Que pensas agora da magia? Tes confianza nela? Cando te convertas nun bo guerreiro, visita Papunica. Quizáis teña un traballo para ti na miña garda ou algo. Esquecíame. Non me chames princesa, chámame sempre Leona. Se me chamas princesa outra vez, non che hei falar nunca máis. Hai un rapaz chamado Fly na illa de Derlin. Naceu para ser un gran guerreiro. Quero que lle deas leccións para que pronto se converta nun auténtico guerreiro. Habedes ter máis fame se loitades como é debido por ela. Non necesitamos nada que cause conflictos aínda que sexa moi valioso. Escoitade todos. Por que credes que estamos aquí agachados preparándonos para contraatacar? É porque temos que impedir que o exército do demo cometa actos malvados. E se nos facemos dano polos nosos propios desexos, significa que baixamos o seu nivel. Prefiro unha morte honrosa a vivir como bestas, como eles. Xa podedes marchar. E de comer. Non perda a esperanza, seguro que o heroe nos ha vir salvar algún día. Sí, aínda que é pequeno, pódese lleve o aspecto de heroe e podes contar con él. Moitas gracias, Apolo. Princesa, é que ese cabra aínda non recibiu a cerimonia de asinar un contrato. A poder empregar a masia tan pronto reciba unha. Princesa, en Papunica esperan por ti para converterte na nosa raíña. Bótalle unha ollada, toda ella está selada pola luz máxica. Que pena, non podemos entrar. Cuidado co que dis, rapaz. Sí, o sea, mañá estaba fermoso. ¡Qué idiota! ¿Cómo podemos volver sen peixe? O monstro mariño? Hai algo no mar. Comandante Hudler, o meu home atopou a Fly. Agora está na fraga, señor. A fraga está baixo a autoridade de Crocodine, o rei das bestas. Sí, señor. Descúlpame, Crocodine. Crocodine, o rei das bestas. Crocodine, o rei das bestas. Hudler, o comandante do exército do demo. Canto me alegro de que volveses a salvo, miña rula. Moitas gracias, San. Foron todos tan vos o preocuparse por mina. Ben, seguro que a miña muller a mellorar a siña con isto. Gracias. Collede o camiño máis longo arredor da fraga. E realmente espero que venzan. É certo que son o que mellor fai os conxuros, pero non teño capacidade de abondo para aprenderchos a ti, un discípulo de Iván. Só 3 días, que significa iso? Estupendo, Fly. Que quere dicir? Diz que as persoas que teñen a marca do dragón na testa pertencen á familia de cabaleiros máis fortes e que poden empregar as artes marciais e os conxuros. De todos os... É importante golpear o inimigo. Con esta idea cubriu o seu punto débil. Está moi ben. Intentade os rapaces. Os rapaces estupendos, aínda sendo novos, van loitar co exército do demo. Sam, non te preocupes pola aldea. Podo a defender eu aínda que sexa vello.
Sí, o ver loitar a Fly aumentou mi enerxía. Ah, mira que forza teño. Do mestre Iván, xa case hai 15 anos que ocorreu. Axudamos ao mestre Iván como soldado e sacerdotisa. Visitou a nosa aldea despois de derrotar o rei Demo e de chegar a paz ao mundo. Despois adestrou a San. Hai 4 ou 5 anos. E como está agora o mestre Iván? Entendo, alégrome moito. Non vos preocupedes, nenos, podedes quedar na nosa casa. Hai máis, así que come todo o que queiras. Quérelos axudar, non si? Non te preocupes por nós. Tranquila, San, xa podes marchar. Eu tamén. Hai 15 anos non puiden quedar aquí vendo como loitaban o mestre Iván e teu pai. E aínda que estaban feridos, funme da aldea. Non se pode evitar. Es miña filla. Sentímolo moito, pero non pode ser. Temos que defender o castelo estrictamente contra os monstros. Delpa! Está ben que non o vexas, é moito mellor. Es honorable. Ata que chegue ese día, nós, os soldados de lomos, habemos de protexer. Sí, pero son ordes do rei. É un privilexio moi grande ter a honra de protexerte, porque criaches uns heróis. Pois dis que naceu un novo rapaz heroe, e que derrotou a Crocodile. Juller, este é o conxuro máis poderoso do grupo Bagi-Bagi-Dago. Pódelo empregar co novo corpo que che dei. Con eses poderes deberías controlar o mundo. Axiña. Que che pasa, Juller? Juller? Sí. Estás dicindo que non pode controlar os homes porque ele é un home. Genki fíxose pupilo de Iván para podelo matar. Admiro a súa coraxe. Ademais, o potencial bélico do corpo da inmortalidade mingua se me pasa algo a mí. Cando iso aconteza, só un home pode controlar o corpo porque están vivos. Fascínanme porque están cheos de xenreiras fondamente asentadas. Maldío todo, agás el mesmo, que está acosado por unha ira que tampouco pode controlar. Eses ollos mostran que o criou un demo. É o meu guerreiro ideal. Todos os guerreiros deberían ser como a él. Sí, Iván aprendeume a empregar a espada. Se me chamades pupilo de Iván, entón sempre serei o primeiro pupilo. Xa ves como esquivei a espada letal de Iván. Podo esquivar doadamente todo o que me botes. E iso é o corte de Iván? Non me faga rir. O teu corte de Iván é unha simple imitación. Ben, ti xa sabes que o corte de Iván corta terra, mar e todo o que sexa. Agora sei que non dominache a espada letal de Iván. Refírome a espada da terceira morte, o corte d'aire. E o gran rei Demo deume a mellor armadura, a armadura máis forte que pode repeler todos os conxuros de ataque. E esta, tela mesmo diante de ti. ¡Abús! Permitíronlle salvar un bebé humano só porque era o guerreiro máis forte do exército anterior do Demo e o garda da porta do inferno, que daba ao cuarto de Juller. Agora vou vos matar coa miña técnica mortífera coa que ia matar a Iván. Creeina para poder vencer a espada letal de Iván e chámase paso sanguento da espada mortífera. Quero que saibas que, mentres aprendía as técnicas de Iván, creei a miña propia técnica. E o día da miña graduación ia matar a Iván con ela. Desde aquela, traballei para o exército do Demo como guerreiro e tamén me preparei para mellorar as miñas técnicas. E deberíades saber que o meu paso sanguento xa debe superar a Iván. Se me deixasedes metervos a espada no corazón, habíades morrer en paz. Pero usastes esquivar o meu ataque, e agora ídelo pagar. Pequeno parvo, como te atreves? Non vou permitir que fuxas! Pero non pode ser certo. É o rei das bestas, Crocodile. Aínda que a tua armadura é nova, non podes enganar os meus ollos. As feridas que recibiches na loita contra Fly aínda non curaron, e o teu corpo de ferro non é máis que un escudo con fendas. Como se foses alguén. Se foses alguén, en primeiro lugar, meu pai non había morrer. Que me pasou? Son lerias de mulleres. Non me debo deixar enganar, pero cando lle miro pros ollos, quedo sen voz, porque coiro
Avergónzate! Es unha vergonza pro exército do demo, pérdete! Cala xa, non me volvas falar diso. Podese mover moito máis rápido que a última vez que loitamos. Parece que pode anticipar os meus movementos. Como é posible que os aprendese nunha soa batalla? Está ben, rapaz. Se prefires unha morte miserable, vou cha dar coa miña espada. Iso que me estás dicindo non pode ser certo. Non. É mentira. ¡Es mentira! ¿Cómo puido acontecer isto? Isto vai nos rematar todo! Parade! Que vergonza! Refíreste ao rapaz do que sempre estás falando? Chámase Fly, non sei. Ti crees nel. E nós cremos en ti, princesa. Por favor, nunca dubides iso. Princesa, por favor, queda aquí. Escoitade, non o deixedes entrar na torre. Non poderás tocar a princesa Leona. É a diferencia de temperatura, a gran diferencia entre o xeo e as lapas fai posible facer anacos as armaduras. O meu nome é Apolo, son un dos 3 sabios de Papunica. Non imos permitir que lle fagas dano á princesa. Marín, ataca o corpo de lapas con illador. Eu ataco polo outro lado. Veña, vamos a xiña. Aínda que as túas lapas ou o teu xeo sexan moi potentes, nunca atravesarás esta barreira de luz. Amy, estou ben. Por favor, axuda a Mari. Que? Non vai ser así. Esmagoulle as armaduras dun golpe. Eu tamén e chámome Marin. Dis que controla a lapas e xeo ao mesmo tempo, ese sí que é un monstro. Non sabemos que facerse ben, pero agora vos, heróis, estaredes sempre connosco. Santor non vai ser rival para Fly. Podes acabar con el cun brazo só, non si?